subindo ao podio os tres primeiros clasificados da subida achantada. E no primeiro caixón o estradense Adrián Rozados. Impresionante, toda a semana ha sido a contrarreloj para poder salir en esta prueba, darle las gracias al equipo, a los amigos que me estuvieron animando. Y impresionante, poco a poco fuimos cogiendo ritmo y al final pues se pudo pelear por la victoria, algo que ni esperaba ni soñaba. 46 anos xa dunha proba con moita tradición, que rematou este mediodía coa entrega de trofeos no auditorio de Chantada, e que non quixo perderse o presidente da Deputación. Moita tradición e ademais agora volve a ser puntual para o Campeonato de España de Montaña, polo tanto, unha noticia moi positiva. Estamos orgullosos e felices de que outro ano máis, e neste ano por segundo ano consecutiva, sea Campeonato de España, porque penso que a escudería de Chantada está facendo moi ben e que non vamos a ter problemas en seguir con este campeonato, pois probablemente moito tempo. Non? Tres días nos que o son dos motores, foi o máis escoitado en Chantada. Todo un éxito, porque cando unha prova de automobilismo acaba sin incidencias, ya podemos considerar que é un éxito deportivamente moi interesante, un recorrido espectacular, unha participación moi buena, tanto de cantidad como de calidad, e un resultado deportivo de primera. Calidad e cantidad na Ribeira Sacra. Dende a Ponte do Miño saíron pilotos de gran nivel, atraídos pola única proba galega puntuable no Campeonato de España de Montaña. Temos o tema de que somos a única proba do Campeonato de España de Montaña que se celebra no territorio galego, en todo o galego. Claro, decir, pois a xente para ver o nivel nacional, para ver o que queira, ten que vir a Chantada. Unha proba liderada na xornada do sábado polo asturiano Javi Villa, en a que o xove piloto Adrián Rozados confirmou no tramo do domingo un triunfo, tan inesperado como merecido. Yo ya lo tengo hecho todo ya, ¿para qué quiero más? Llegar, venir e vencer. Lágrimas, euforia e adrenalina polos catro costados, a que se puido vivir durante os máis de 4 km desta subida achantada. Espectadores atraídos pola competición, pero tamén pola riqueza paisaxística dunha proba única. Este tipo de eventos sempre poñen en valor os recursos da provincia, neste caso a Ribeira Sacra, o noso viño, o noso paisaxe, e todo aquilo que axuda a difundir pues, o interior de Galicia para convertilo en reserva de biosfera e en patrimonio da humanidade, pois pues, é benvido. Pues a xente que ven aquí por primeira vez, como dicía eu deste representante de Tenerife, Canario, pues, alucinan con esta zona. Entón, o que temos que seguir explotando este tipo de actividades, fomentar o turismo máximo que poidamos e, oye, pues, a continuación, esperemos que Chantada siga medrando na medida que nos queremos. ¿No? Fin ao ruxido dos vehículos na Ribeira Sacra. Pero a ponte que cruza o río Miño xa agarda por unha nova edición. Seguro, han hecho bien las cosas e entiendo que non tiene que haber ningún problema en que puedan repetir. Vehículos entre viñedos como seña de identidade dunha proba que non deixou indiferente a ninguén.